De acercarte y apagarlo. Sí, es que lo peor es que me acerqué eso, como en uno de los descansos a coger unos pañuelos y es que no lo vi encendido. Luego en verano, cuando haga un calor de la Virgen, estará apagado. Estará apagado. Está estropeado. En verano se estropea, Raúl. Sí. En verano se estropea, ya verás. Ahí. Un aparatoso incendio que puido comezar na Galería de Tiro obrigou a desaloxar a Comisaría da Policía Nacional de Santiago de Compostela. O suceso provocou unha grande alarma porque está en pleno centro da cidade e a carón dun instituto con gran volume de alumnado e un dos aparcadoiros máis importantes da zona bella de Santiago. Non houbo feridos nin foi preciso evacuar ningún destes dous inmobles. Ao lugar desprazáronse dúas dotacións de bombeiros que seguen traballando intensamente no edificio. A las 10 de la mañana vimos que había un pequeño hilo de humo que salía por un extractor y el compañero que estaba en el sótano -3 activó la alarma de incendio y procedimos a la evacuación como habíamos hecho en los simulacros y de toda la comisaría. Como es en una zona donde hay afectación de neumáticos, pues el humo es tan escandaloso y produce tanta alarma. Se han ido produciendo relevos precisamente por eso, porque no les permite el trabajo hasta que no tienen que salir a hacer relevos y esperemos volver a la normalidad a la mayor brevedad. Boas tardes, benvidos ao Galicia Noticias deste xoves 12 de febreiro. Volveu nacer e non é unha frase feita a moza de 20 anos a que este mércores lle caeu unha árbore de grandes dimensións sobre o seu coche. Circulaba co vehículo por unha parroquia de Caldas de Reis cando un piñeiro de 3.000 kilos se lle veu enriba. O turismo quedou completamente estragado. Ela salvou a vida e apenas sufriu feridas leves, pero aínda continúa ingresada no hospital. É un milagre, exactamente, como podes observar aquí no lugar, unha árbore de grandes dimensións, de 3.000 kilos de peso, impactou contra un vehículo nesta carretera. Temos que falar dun milagre porque a rapaza simplemente pasoulle magulladuras leves, nada máis. Ela está en observación desde onte á tarde que a levou o 061 para o hospital. Sabemos a esta hora que simplemente ten magulladuras leves e non foi nada grave. Tamén se recuperan do susto no Morrazo tras o derrubamento na autovía que sepultou unha casa en rehabilitación e deixou un home ferido. Esta mañá, os técnicos da Consellería de Infraestructuras avaliaron o estado do firme no lugar do incidente. O obxectivo é descartar posibles fisuras ou deformacións. No Grove continúa a investigación tras o naufraxio dun barco bateeiro con 12.000 litros de gasóleo a bordo presuntamente vinculado ao narcotráfico. O estado do mar complica a busca do narcosomersible que supostamente estaría fundido na ría da Arousa. As pesquisas céntranse en saber se houbo unha descarga de droga en terra. Todas as hipóteses están abertas neste momento. Estás traballando absolutamente con todas as hipótesis e o que sí podo dicir é que creo que xa o saben é que o que eran, digamos que as alertas aí abertas respecto do peligro de contaminación medioambiental levantáronse, polo tanto creo que en ese sentido e en canto ao resto vamos a seguir deixando traballar as forzas de copa de seguridade do Estado. Non hai tren de borrascas que poida co Entroido e hoxe comeza o forte. É xoves de comadres. En Verín xa andan os cigarróns pola rúa e nos restaurantes afánanse por telo todo listo para recibir esta noite milleiros de mulleres e algún que outro home disfrazado como tal. Durante o Entroido o que temos que facer é pois desfilar por aquí por as calles porque é a tradición porque a xente nos deixa. Eu concretamente estou aquí no restaurante Brasil e aí monto o cisco, pero vamos, é tocar la mecha e ya se enciende todo.
Primeira parada do Galicia Noticias de hoxe na Coruña, onde houbo un novo atraco a un taxista ao que lle puxeron un coitelo no pescozo, Reyes. Faltaban 5,5 km para chegar a Pastoriza en Arteixo, que era o destino que lle dixeran o taxista, pero ao chegar aquí a Grela, aproveitando que o semáforo se puxo en vermello, un dos ocupantes que ia no asento traseiro sacou un coitelo e puxolle ao profesional o pescozo a vez que lle exixía todos os cartos. El non puxo resistencia e entregoulle a recadación e tamén a súa carteira. Unha vez que se fixeron co botín, os 3 viaxeiros fuxiron á carreira. Foi nesta céntrica parada do Cantón Pequeno onde unha muller se subiu a un taxi contra as 3 da mañá do sábado pasado. Sentouse no asiento dianteiro e díxolle que a levara a Pastoriza, que as aforas da Coruña. E ao pouco de arrancar díxolle que iban parar no camiño, en Avenida Finisterre concretamente, para recoller a 2 amigos. Hasta aí todo sin novedad, chegaron a confluencia ca Avenida Finisterre ca Ronda de Nelle, e aí subiron outros 2 homes, claro, evidentemente nos asientos de atrás. Ese profesional ia ser vítima dun roubo con intimidación cunha arma branca, pero en ningún momento sospeitou. Nun semáforo que se puso en vermello na zona do polígono da Grela, pois aí un dos que iba no asiento traseiro puxolle un coitelo no pescozo, e xa lle dixeron que non se movera e que lle entregaran os cartos. O taxista non fixo máis que obedecer e entregoulles todo canto tiña. O máis sinxelo e máis adecuado pois é con toda a rabia do mundo dar os cartos e dar o monedero e polo menos que a nivel físico pois que non teñas ningunha consecuencia que en algún caso fallanos pois aten incluso suposto pois a morte de algún compañeiro. Os cartos que levaron non foron moitos, pero sobre todo o susto e a intranquilidade que che dá, claro. Eles, pois abriron as portas e, hai unha zona así descampada hacia o que antes era Penamó, o barrio da Silva, escaparon hacia arriba e, pois el avisou a policía e poñendo a correspondente denuncia, evidentemente. Un novo atraco que acontece 3 semanas despois doutro en Monte Alto. Daquela 2 homes agrediran brutalmente o taxista para roubarlle, pero grazas á rápida intervención de 2 veciños, aqueles delincuentes si foran detidos 2 horas despois do suceso. En Ourense, no barrio da Ponte, seguen denunciando roubos continuos con forza nos coches que quedan aparcados nas rúas. Para romper as ventas e entrar nos vehículos, están empregando as tapas dos sumidoiros. Este é un dos últimos coches que apareceu coa ventás na Quizada. Ocorreu na rúa Sampaio, no barrio ourensán da Ponte. Para violentar os vehículos adoitan empregar as tapas dos sumidoiros. Sí, as alcantarillas ahora levanse moi mal coas ventanas dos coches e continuamente están é rara a mañá, o sea, a madrugada ou a mañá, que amanhece, todos os coches intactos, non. Cando non é un son 2, cando non son 2 son 3. E xusto aí na calle esa de aí abaixo, indo para a Chabasqueira, pois un coche blanco, reventaron o cristal de atrás cunha arqueta do... Chegou a policía, colocou a arqueta e adiós. Hai cada vez máis inquedanza e a veciñanza leva meses pedindo máis presenza e vixilancia policial no barrio. E a xente pois está moi enfadada, moi mal, precisamos máis vixilancia policial, cousa que non temos. Me parece moi mal, ¿no? Pero lo que pasa es que la policía hace lo que puede también. Están pouco personal e moito trabajo. A veces hai moitos na comisaría e hai que mollarse un pouco, amiguiños. Hai que salir, se chove que chova. Se chove que chova. Hai que salir, hai que dar unhas voltiñas e camiñar un pouco a pé, que iso é moi bo. Faise perras, evítase de ir ao gimnasio. Falta vigilancia, la verdad. Falta más vigilancia. Porque hace tiempo un día para un coche, venían persiguiendo, había casi 4 coches de urbana por aí persiguiendo un coche solo. Seguridade ningunha. E a sensación de inseguridade medra cando roubos que non son só nos coches. No Brau entraron e levaronlle 2 sillas e a mesa do camping onde comemos. E digo, pero despois preguntei a outras veciñas e resulta que andan en máis sitios. Baixan de Covadonga. Entraron no seu, tiño unhas plazas de garaxe en San Rosendo. Entraron tamén, entran no supermercado. Temos un gran problema, eso é verdade, que temos un problema grandísimo, hasta que chega un momento que a xente xa nos cabreemos, como estábamos cabreados no seu momento, nos fixeron caso. Esta mañá xulgaron na Audiencia Provincial de Pontevedra un home acusado de intentar matar a outro ás portas dun bar de Vilagarcía en 2024. O acusado asestoulle presuntamente 2 navalladas á vítima.
Tras máis de 500 días de prisión provisional, a Audiencia Provincial de Pontevedra xulgou esta mañá a este home de 40 anos acusado dun intento de asasinato con alevosía. Os feitos remóntanse a setembro de 2024, cando o acusado acoitelou 2 veces a outro home ás portas dun local de Vilagarcía de Arousa. A causa das graves lesións provocadas á vítima na boca e no ombro esquerdo, a Fiscalía e a acusación particular pedían inicialmente 13 anos de cadea e unha orde de afastamento para o acusado. Tamén unha indemnización superior aos 8.000 euros para o afectado pola agresión. Con todo, a súa entrada en prisión, o acusado foi diagnosticado cun trastorno de ideas delirantes que, segundo o persoal psiquiátrico do centro penitenciario, acredita que actuou coas capacidades cognitivas completamente alteradas. Al final, era cierto que había unos informes del centro médico que al final acreditaban el daño psicológico o las dolencias que podía tener. Ante as condicións descritas nos informes, ambas as partes acadaron un acordo polo que a pena pasa a ser dun internamento de 4 anos nun centro adecuado para o tratamento da condición que padece o acusado. Tamén contempla unha prohibición de comunicación e aproximación a menos de 500 metros do afectado por 14 anos e indemnización económica requerida inicialmente. Una conformidad con las tres partes por los padecimientos que padece la parte acusada. Básicamente se le ha impuesto una pena de condena de 4 años de internamiento en un centro que sea acorde a las necesidades y a las dolencias psíquicas que padece y posteriormente un rendejamiento de 14 años, de los que 4 serían ya incluidos con la pena y unos 10 posteriores de alejamiento de mi defendido. Durante a vista celebrada esta mañá, o acusado recoñeceu os feitos e aceptou a pena acordada, polo que a sección segunda da Audiencia Provincial de Pontevedra procedeu á súa condena. Imos xa a Moaña, ali os técnicos avalían o estado do firme no lugar onde o derrubamento dun noiro sepultou unha vivenda e deixou ferido un home. Desa avaliación dependerán futuras actuacións encamiñadas a evitar novas derrubas nese noiro. No lugar, os veciños aínda se recuperan do susto. Esta mañá os técnicos da Consellería de Infraestructuras avaliaron o estado do firme no lugar do derrubamento para descartar a existencia de fisuras ou deformacións. Polo de agora as tarefas son de limpeza e retirada do que levou por diante o desprendemento do noiro de 20 metros de altura. Na zona os veciños recupéranse do susto aliviados porque os danos humanos non foran graves. Tuveron a sorte que nese momento non estaban, ¿no? Si no, sí, hubiese sido unha desgracia bastante maior, porque, o material ao final é material, pero as vidas son impagables, ¿no? É normal que non hubo desgracias humanas, senón iba a ser peor isto. Que mentras non che chega aquí cerca, dices, serán outro tipo de terreos, o que escoitábamos por Andalucía e todo eso, pero cando ves aquí xa tan cerca... O sea, a chuvia deu unha tregua e os operarios puideron traballar con máis comodidade e seguridade. Todo apunta que detrás do derrubamento que sepultou unha casa en rehabilitación deixando un home ferido están os efectos dos temporais. O problema é que ademais aquí é unha zona que nace agua, está salindo agua continuamente da parede do monte e iso ao final está creando inconsistencia das terras e van a cair en calquer momento. Os valados todos están caíndo continuamente. Os veciños estes que daqui de arriba, que este camiño tamén que hai unhas barroncas e cada 3x4 vais derrubando pouco a pouco e atranca o camiño. Pola parte de arriba todo iso acumula bastante agua, porque hai manantiales e hai todo. E como que leva chovido. Segundo informou a Consellería de Infraestructuras, os técnicos avaliarán paso a paso o estado do firme e tomarán as medidas necesarias para evitar novas derrubas neste noiro á altura da incorporación á autovía do Morrazo dende o enlace de Cangas, un treito polo que se pode circular aínda que con certas restriccións para evitar riscos, unha situación que non está a afectar a fluidez do tráfico. Nas últimas horas houbo cortes de tráfico de consideración en vías principais como a autovía A6 en Baralla ou a terceira rolda da Coruña, todos eles provocados polo tren de borrascas. Caos circulatorio na Coruña a primeira hora da mañá. Un tramo da terceira rolda entre a rotonda do Pavor Real e o desvío a Marineda foi cortado o tráfico ao detectarse un pórtico que ameazaba con desprenderse con risco de caer sobre os vehículos. Ante o peso e volumen da estructura, prevese que a operación sexa complexa, polo que non se sabe de momento cando poderá reabrirse a AC14. Tamén nas últimas horas na A6 en Baralla hubo que interromper o tráfico debido ao desprendemento de material de revestimento do interior do túnel. A restricción afecta a 13 kilómetros entre o Cereixal e a Mocha. Circúlase con normalidade polos dous carrís en dirección Madrid, pero en dirección a Coruña habilitouse un desvío pola Nacional Sexta. La afectación es que hay mucha gente que viven y van a Baralla y la vía más rápida es utilizar este tramo de carretera del túnel y sale a Baralla. De lo contrario tendría que ir a Becerreá y dar una vuelta de unos cuantos kilómetros más.
Rodéase muchísimos kilómetros. Foron os condutores os que deron o aviso a toparse con que no interior do túnel estaba a desprenderse material impermeabilizante do teito. Os turismos e camións volven a Nacional. Ahora sigue pasando o camión seguido e nada, está cortada e o tráfico que había antes todo igual. Se non abren pronto, pois os camioneros e todo que salen aquí ao restaurante, malamente. Ya se traballa no arranxo e confíase nunha pronta solución. Podo dicirles que pois, en poucas horas, e non quero ser, en poucas horas a vos seguro, teremos restablecida esa comunicación. Tampouco se sabe cando poderá reabrirse o carril cortado na AG57 en Gondomar, debido a un desprendemento este martes. O corte prolongarase polo menos unha semana, xa que os técnicos detectaron que o problema está na parte alta da vía, o que condiciona os traballos. A condutora a que onte lle caeu un árbore en riba do coche en Caldas continúa ingresada no hospital Iria. Foi unha milagre que non quedara no sitio. Si, foi un verdadeiro milagre que a rapaza poida contalo. O piñeiro que lle caeu mentres conducía pesaba 3.000 kilos e medía 12 metros de altura. Aquí, no lugar de accidente, aínda podemos ver as seccións do tronco e tamén a raíz da árbore. Din aquí que se este accidente se repite 100 veces, en 99 habería mortos. Salvou a vida por cuestión de milímetros. Vendo as imaxes, custa crelo. Pero a condutora deste coche pode dicir que sobreviviu ao impacto dun piñeiro de 3.000 kilos. Cando veu que viña o tronco hacia ela, meteuxe no oco entre o axento e o volante. Quedou aí no medio encaixada. De feito, a árbore quedoulle pegada á cara. Ela quedou encaixada aí no medio por milímetros, non lle tocou a ela, a árbore. Menos mal que a rapaza era un pouquiño menuda, sabes? Se unha persona gorda aplastar... Se ven un acompañante, o acompañante xa quedaba no sitio no momento. Foi a propia vítima de tan só 20 anos a que chamou ao 112 dende o interior do coche. Pero os veciños da zona escoitaron os berros e rescatárona antes de que chegaran os equipos de emerxencias. Porque ela pateaba moito dentro, sabes? Como estaba. Estou tranquilizando e tal. Despois veo outro veciño de aí, intentamos forzar a porta da condutora para sacala ao final, abrimos a porta. Malia que estaba moi nerviosa, non parecía ferida de gravidade. Leváronna en ambulancia ao Hospital de Pontevedra, onde permanece ingresada. Ela está en observación desde onte á tarde que a levou o 061 para o hospital. Xa vemos a esta hora que simplemente ten magulladuras leves e non foi nada grave. De feito, ela non se acordaba do que pasou no día de hoxe, non se acordaba de como foi o accidente onte. A estrada permaneceu pechada varias horas para que os operarios retiraran o coche e os restos do piñeiro. Un enorme exemplar que cedeu co vento da borrasca Nils e se desprendeu dun terreo completamente anegado pola chuvia. Por sorte, o que puido ser unha traxedia, desta volta quedou nun milagre. Os fortes refachos de vento tamén provocaron a caída dun eucalipto en riba dun galiñeiro no lugar da Armida, na parroquia pontevedresa de Marcón. Por sorte, non caeu en riba da casa, os propietarios non estaban nese intre e as galiñas non sufriron danos. E ayer, cando facía tanto vento, vin o árbol que se o eucalipto ese que chegaba ao suelo, porque eu estaba ali no balcón e chegaba ao suelo. E dixo, mi madre, Carmen non está na casa, non sei se lle cairá o eucalipto. Sorte que fora aí e que non cairá nas casas, porque se caen estes chegan a casa a dela máis a miña. Claro que non cairá na casa, e quedámonos nos debaixo. Pero Pepe, Carme e os veciños de arredor viven co corazón encollido, co temor a que calquera día se produza unha desgraza. O propietario dos terreos onde medran os eucaliptos non limpa o monte. Levan anos denunciando o incumprimento do perímetro de seguridade co conseguinte risco de incendio no verán e de caída de árbores no inverno. No ano pasado pasábalo fatal, polo calor, que ardía todo ese monte en Orense, por aí, eses sitios que ardeu todo sempre. Estábamos nun vilo, isto se planta lume. No 2006 saldeu todo isto. Hai un peligro, poderse comprobar aí, que está a 10 metros de distancia da miña casa, aos alcoholitos. E se cae un alcoholito, hai unha desgracia. Ante a desesperación pola inoperancia das institucións, Pepe di estar disposto a asumir os custes da corta, pero non pode facelo sen autorización administrativa. Eu teño unha empresa, ou dúas empresas que vou levar gratis. Pero claro, se o temento non firman conforme me autorizan, non podo tocar.
Desde o Concello de Pontevedra aseguran que xa requeriron aos propietarios do monte para que o limparan. Ante a falta de resposta iniciaron o procedemento para que o Concello poida asumir a corta das árbores. Cumpridos os prazos legais, a parcela está na lista de cortas que debe asumir o Concello, pero aseguran que é extensa e non poden precisar unha data para executala. E seguimos moi atentos aos ríos, un dos que preocupa é o Louro, o seu paso por Tui. Xoel, cal é a situación neste momento? Pois Raúl, segundo a última actualización da Dirección de Emerxencias, continúa en nivel vermello, é dicir, en máximo nivel de alerta por inundacións este río Louro o seu paso por este concello pontevedrés, e non é para menos, porque neste punto no que nos atopamos, como poden ver, o caudal deste río pode aumentar entre 5 e 10 veces o seu habitual, o que levou a unha crecida de máis de 1,5 metros que deixa totalmente somerxidos, como poden ver en directo os arcos desta ponte medieval. As consecuencias tamén xa as ven zonas fluviais como esta, onde debería haber sendeiros e mesas de pedra que están tamén totalmente somerxidas. O Concello de Tui, con todo, non é o único afectado pola crecida dos ríos. Nestes momentos, outros 3 están en máximo nivel de alerta: o Sil no Barco de Valdeorras, o Avia en Ribadavia e o Miño neste último concello e tamén no da Peroxa. Ademais, outros 15 puntos en distintos municipios atópanse tamén en nivel laranxa, por iso a Xunta mantén activo o plan especial ante risco de inundacións, o Inungal, en fase de preemerxencia. Así baixaba o regato Maquiáns onte a tarde por Ribadavia, e estas son as consecuencias. Ayer fue bestial. Esta nevera estaba allí en la esquina y la llevó hasta allí. Y las mesas, el palé ese, por ejemplo, lo teníamos de este lado, pero mira, es que abrió la puerta, porque aquella puerta estaban todas cerradas con seguro. A auga chegou a superar o 1,5 metro de altura, provocando destrozos no salón, pero tamén no almacén, e a segunda vez que lle acontece este ano. Se puso para que no entrara, se puso chapas e cosas así, pero nada, reventou con todo. A crecida do Maquián xuntouse coa enchente do Avia e do Miño, en aviso vermello. Que non deixou liberar o Miño, que tamén nos truxo hasta 2.500 metros cúbicos, non nos deixou liberar esta cantidad de agua asombrosa que tiñamos aquí. A auga que obrigou a cortar estradas como a da Arnoia ou a da Veronza. Ao chegar ao río fai repunte nas primeiras casas. Entón teñen que cortar arriba na Reza e aquí en San Francisco. Estamos repoñendo un pouco os servicios para que se poidan usar estas carreteras que son importantes para ambulatorio, colexio. Segue cortada a zona da Quinza. A valla agora puxeron un sistema que dobla e despois unha vez que se limpia volve-se poñer de pé, porque antes rompía sempre todo. A terceira ou a cuarta vez que pasa por riba do puente, pero tamén é normal, levamos un mes e pico de chuvia. A auga recollida só no que levamos de febreiro aquí é o triplo do habitual, precipitacións que provocaron o afundimento desta estrada en Carballeda de Avia. Estaba fallando o terreno que sujetaba o tendido eléctrico e nos deu tempo suficiente e xusto para cruzar os coches, e xa prácticamente se derrubou o firme diante dos nosos pés. E estas imaxes corresponden ao Sil no Barco de Valdeorras, outro dos puntos que se atopan en aviso vermello. O río roza ali os 10 metros de altura, afectando os paseos e algún baixo na zona das Hortas. Asolagamentos que onte castigaban tamén varias aldeas de Muiños na Baixa Limia, onde se recolleron máis de 50 litros. E así baixaba esta mañá pola cidade de Ourense o Miño, con 2.300 metros cúbicos de caudal. Moita chuvia, o que pasa é que a chuvia é concentrada. Tanta agua, pois el día que polo menos ha salido el sol. Mañá ainda pode haber repuntes de caudal en zonas como do Ribeiro. Non se agardan baixadas significativas dos ríos ata o sábado. Desaloxada completamente por incendio, con 2 dotacións de bombeiros de Santiago traballando arreo dende as 10 da mañá. Así está a Comisaría da Policía Nacional en pleno centro da cidade, a carón do Instituto Rosalía de Castro, o aparcadoiro San Clemente e numerosos negocios de hostalería. De seguida, lles contamos máis aquí no Galicia Noticias. Un incendio calcinou por completo unha casa en Vilalba. Trátase dunha vivenda deshabitada no núcleo da Granda, na parroquia de Xoibán. Foron os veciños os que deron a voz da alarma cando o inmoble posiblemente xa comezara a arder pola noite. Ata o lugar desprazáronse os bombeiros do Parque Comarcal Vilalbés, que botaron varias horas sufocando as lapas. Polo momento descoñécense as causas. Esta mañá hubo un incendio moi aparatoso na Comisaría da Policía Nacional de Santiago que tivo que ser desaloxada. Mercedes, cal é a situación exactamente arestora?
Si case 200 persoas foron desaloxadas cando se iniciou ese incendio ás 10 da mañá nesta comisaría da Policía Nacional en Santiago. Todo apunta a que un lume se iniciou na planta -4 nun extractor desa galería de tiro onde se almacenan neumáticos. Segundo nos confirmou hai escasos minutos a comisaria Nuria Palacios, o incendio está controlado, pero a gran concentración de fume está complicando moito a extinción. Unhas 4 dotacións de bombeiros arestora traballan aquí, son 21 efectivos, todos os do Parque de Santiago, incluso se incorporaron bombeiros que estaban hoxe de día de libranza. A densa columna de fume negro alarmou a todos os veciños, un fume que dificulta respirar e que a alcaldesa Goretti San Martín calificou de tóxico. Esta avenida Rodrigo de Padrón está cortada ao tráfico e tamén os peóns só acceden os veciños. O IE Rosalía de Castro, situado á beira, decidiu cancelar as clases pasadas a 1 do mediodía e tamén foi desaloxado o reitorado da Universidade nas instalacións da Praza de Fonseca e do Obradoiro, moi preto daqui desta comisaría da Policía Nacional. Como ven nas imaxes, continúan traballando arreo esas 4 dotacións de bombeiros para poder sufocar este lume. A alarma activou un traballador da comisaría contra as 10 da mañá ao ver un fío de fume saír do conducto de extracción. Parece que viña da planta -4, onde está a galería de prácticas de tiro. Se avisó a la dotación de bomberos que vinieron y como es en una zona donde hay afectación de neumáticos, pues el humo es tan escandaloso y produce tanta alarma. Se han ido produciendo relevos precisamente por eso, porque no les permite el trabajo hasta que no tienen que salir a hacer relevos. Os bombeiros tiñan que facer quendas para tentar atallar o incendio. Malia que por momentos puidemos ver laparadas da combustión de gases, o máis complicado foi ese fume intenso. Tratan de extinguir e de momento, como están traballando, hai unha doble cousa. Básicamente fume que sale por os conductos de ventilación, se poñen en marcha automáticamente cando detectan ese fume, e unha vez que o extingan, seguir traballando hasta ese momento. As instalacións foron evacuadas coa primeira alarma, contan que se fixo tranquilamente, daquela non parecía para tanto a cousa. De repente empezou a entrar a xente para dentro toda a comisaría e empezaron a contarnos que veron un pouco de fume, mandaron deixar usar un pouco e cando nos dimos conta xa era toda a rúa humo. Vimos que estaban evacuando la comisaría y bueno, ya clientes y nada, la verdad es como ahora, bastante humo y... Estamos a espera, bueno, todos ven, que é importante, e nada máis. Todos saíron ben, sen danos persoais. A zona quedou acordoada e hai equipos sanitarios por se fora necesario intervir. Sobre todo polo fume, que ademais de invadir o edificio, por momentos deixou irrespirable o ambiente nas rúas próximas da zona vella. Que non se pode, pero non se dá respirado, Cuidado, Fume. Estivemos toda a mañá fumados. Oficinas e comercios próximos como Correos pecharon as portas polo fume. O aparcamento lindeiro coa comisaría permaneceu aberto e no Instituto Veciño suspenderon as clases pro alumnado de bacharelato. A espera de recuperar a normalidade, dende a comisaría manda un aviso aos cidadáns. Todos os que tenían cita intentaremos, en el momento en que volvamos a la normalidad, recolocar esas citas para que nadie tenga desatención. O estado do mar complica a busca do narco somersible na ría da Arousa. A investigación segue aberta, pero non no mar. Dase por feito que a cocaína xa está en terra, no Salnés, posiblemente na zona de Cambados, aínda que todo iso son hipóteses polo momento. A falta de pistas do narco somersible É difícil encontrar algo que as bateas se están movendo, hai moito mar. Isto é como se fose un tronco que vai abollado polo mar, pero que sobresale moi pouquiño. Do que a reconstruir a ruta do gasóleo foi unha empresa de Noia que levou os vins ata o porto de Rianxo para subilos ao bateeiro contra as 2 da tarde. Pola hora, polo estado do mar, pola carga e tamén por quen ia a bordo, a manobra non pasou desapercibida. O gasóleo que é normal levase nos tanques, non se levan depósitos en riba. Pouca flota está salindo a faenar. Entón, claro, que salga un bateeiro vello. 2 de Rianxo, un estranxeiro, supostamente dunha república báltica no norte de Europa, cos vins ocupando toda a cuberta, cousa pouco habitual, botaron ría abaixo. A ruta que eles trazaron, supuestamente, que non o sei seguro, é por onde vai indo esta flecha hacia a zona de Vilanova, que se encontra en esta zona, seguramente por debaixo o puente da isla da Arousa, dirección ao Grove,
e a colisión foi en esta zona. E esta zona é a salida da ría. Tal e como está o mar nesta zona ainda hoxe, sorte que bateron con esta batea, pero supostamente a intención era suministrar a un arco somerxible para unha travesía longa. Barállase que para unha viaxe de volta ao Brasil, de onde veñen a maioría destes artefactos, descoñécese o punto de encontro, pero moi lonxe non podían ir. Se van a suministrarlle combustible e naufragaron, non teño combustible, polo tanto non teñen moito margen de maniobra. Tampouco hai rastro da droga, aínda que por experiencias previas dase por feito que se descargou a 200-300 millas da costa e que xa está nos Salnés, posiblemente por Cambados. Son hipóteses de traballo porque a investigación segue aberta e aínda está nos inicios. Eu concretamente estou aquí no restaurante Brasil e hai moito cisco, pero vamos, é tocar la mecha e ya se enciende todo. Xa están aquí os días grandes do Entroido e un dos que sobresaen con mayúsculas é os xoves de comadres, especialmente en Verín. A noite das mulleres, unha das máis agardadas, leva consigo a imaxinación, a ledicia e, sobre todo, a troula a tamén entrada a madrugada. Ferven os fogóns na cociña do restaurante Brasil en Verín. Preparan a cena de comadres para 400 mulleres, nada menos. Elas disfrutan fora e nos disfrutamos facéndolles a súa comida. Esperemos que salga todo como queremos que salga, pero bueno, malo será. Malo será. O restaurante, un dos máis coñecidos da vila, non ten un oco libre. Aquí resérvanse as mesas dun ano para outro e o mesmo pasa no resto dos restaurantes da vila. Hoxe o traballo é moito, pero diferente, e claro, divertido. Eu disfruto, incluso eu salía ás 5 a noites á plaza. E viña moitas veces da plaza para a cociña, agora os anos xa non acompañan. Xa a cousa se jodeu. Recomendamos a xente que veñas con madres. Exactamente, que veñas con madres e que reserve con antelación, se non está fastidiada. As comadres comezaron como unha reunión de amigas, agora xunta máis de 4.000 mulleres só en Verín. Olga é unha das pioneiras, defínese como unha entroideira de toda a vida e comadre de excepción. Son 3 meses e vivo todo o ano deses 3 meses, é dirarme tú como. Pois mira, un mes é para preparar, para pensar, para facer, outro mes é para disfrutalo. E pois outro mes pásalo falando, e viches aquel, viches o que fixo o outro. Entón, moitas cousas non as ves, entón, por ben, as comentadas que hai que facer. O sea, son 3 meses, e 3 meses me dan a mi vida para todo o año, non che parece pouco o chollo? Hoxe, que tamén é día de desfile infantil, atopámonos con Adrián, porque o Entroido aquí non ten idade. Durante o Entroido, o que temos que facer é, pois, desfilar por aquí por as calles, porque é a tradición porque a xente nos vexa. Os cigarróns terán o seu espazo, pero a de hoxe é a noite das mulleres. Disfraces, música, baile e moita troula para celebrar como ben merece o Entroido, a festa das festas. O Entroido ten tamén os seus doces típicos, os tradicionais, os de toda a vida son a bica, as filloas e as orellas, pero atopamos outros máis recentes e tamén con moito éxito. As confeiterías das vilas entroideiras de Ourense non dan abasto esta semana. Buenos días. Posme 4 orellas, por favor. Viña a comprar unhas orellas de Entroido que aquí en esta pastelería, verdad que son excelentes, son fantásticas, en casa nos encanta. Veño buscar unhas orellas, levos por Regueiro, para o restaurante ese que hai aí agora. Pois comprei a tarta do cigarrón para o jueves de comadres e estas 2 orellas para comer ahora. En Verín teñen un doce exclusivo de aquí típico do Entroido, a torta do cigarrón, creada hai preto de 30 anos na pastelaría Primavera. Chegan a vender unhas 300 estes días. Ten un sabor diferente, moi, non sei, a min encantame. E comina, pois fai 2 días que fomos a comer fora e digo, bueno, pois vou na coller ahora para o jueves. No, a xente encanta, de feito cada ano ven máis xente, o sea que eso quer dicir que a xente gustalle. E cal é a receita deste éxito? Unha base de masa quebrada, por encima levaría noces moídas con viño dulce e castaña tipo marrón glacé. E despois xa por enriba un bizcoito moi enriquecido con farinha de amêndoa, ovos, mel, manteiga, masa nai.
Así sae do forno. Agora só falta adornala coa figura do cigarrón. Hoxe é xoves de comadres e nas mesas non faltarán os doces típicos do Entroido. As flores xunto coas orellas son os que máis mercan. A ver, aí hai un problema de competencia entre unhos e os outros, pero bueno, a cousa está entre as flores e as orellas. Últimamente as flores de chocolate, a verdade é que están tendo moitísimo éxito. Ademais, encárganas, para iso temos unha clientela que nos moi fiel, temos esa gran suerte e unha vez que as proban, sempre repiten. As filloas son máis de facer na casa, sobremesa típica galega da Saxa e máis neste tempo de Entroido. O mesmo ca bica e outros doces tradicionais que se foron perdendo. Eu recordo que en casa antiguamente se facían as citadas orellas e tamén se facía unha bica onde se lle botaban noces e os restos do roxós. A verdade que estaba exquisito. O Entroido é época de excesos tamén na mesa e os galegos sabemos dabondo o que é comer ben, salgado e doce para rematar. O caso é encher o bandullo para queimar enerxía nos días grandes da festa das festas que esta noite arrincan. O Entroido xa á volta da esquina hai quen apura os últimos días e as últimas horas para rematar os disfraces. Costureiras, tendas de teas e tamén veciños que aínda están a decidir de que se van disfrazar, viven estes días con presas de última hora. A poucos días do Entroido, as máquinas de coser non paran. As tendas de teas énchense de xente e as ideas para disfrazarse multiplícanse. En Partovia, no Carballiño, Laura é unha das persoas que máis traballo ten nestes días. Acabando retoques dos últimos traxes, que sempre hai retoques de última hora, e poñendo a punto a carroza. A comparsa conta con 50 componentes e todos os traxes están feitos por ela. Es claro, ser tanta xente de distintos tamaños, pois é un pouco complicado adaptalos, pero bueno, o que peor nos levamos é o tempo, porque vense o noso tempo encima en nada. Cada componente fai a súa propia máscara. Levan traballando desde o Entroido pasado, quedando sábados para deseñar e confeccionar todo o atuendo. Procuramos que cada un faga o seu, ou senón xuntámonos os sábados e os domingos e entre todos pois vamos facendo os complementos. Pero antes de chegar á agulla e ao fío hai unha parte fundamental, escoller as teas. Estes días as tendas especializadas notan máis movimento do habitual. Notase moitísimo. En Buscando Consello, as que mellor se venden as de carnaval, tanto os estampados de carnaval como as teas as batas de Galega, da Galicia Noticias, pois sí que se venden moito. Entre teas de cores e ideas de última hora, tamén hai quen chega sen ter claro aínda de que se vai disfrazar neste Entroido. Vai ser un animal quentiño para non pasar frío. Si non sabemos ainda que animal, pero vai ser un animal. Comprámoslos, estos son para facerlle retoques, para tunealos un pouco. Vamos de fadas do bosque, entón necesitamos unha capa porque fai frío e unhas botiñas. Costureiras, tendas e veciños comparten estes días a mesma conta atrás, porque no Entroido ata o último fío conta para que o disfraz este listo a tempo.